A sala Arcos Moldes no Auditorio Rianxeiro quedouse pequena para acoller a preestrea de A Leituga, a última montaxe da compañía M2. A peza, dirixida por Víctor Duplá, trata da problemática das relacións familiares e o reparto dos coidados dun pai que leva en coma varios anos. Se va a encontrar una historia de cinco personajes, que es una familia. Se va a encontrar un conflicto familiar por el que todos en algún momento de nuestras vidas vamos a pasar, que es cómo enfrentarnos, cómo sobrellevar la enfermedad de nuestros mayores, ¿no?, de nuestros padres, ese momento final de la vida. Es una persona que lleva 9 años en coma, y entonces toda esa carga y esa carga que lleva acumulados estas personas intenta repartir, y ahí es cuando ocurre, digamos, el drama, porque nadie se quiere responsabilizar, ¿no? Entre o elenco de actores que protagoniza esta obra figuran caras moi coñecidas do teatro e do audiovisual galego, como é o caso de Antonio Durán Morris, María Vázquez, Xosé Barato, Mercedes Castro ou Federico Pérez. Foi unha proposta desde Víctor Duplá deste espectáculo e eu a acollín como algo e donde el tiña xa feito o reparto e me pareceu estupendo. E sí, pode ser un reclamo, sin lugar a dudas, como é o caso de Morris, de Fede, de María. E eu creo que, bueno, hai xente que sinte esa curiosidade e que ama o teatro, que iso é o fundamental. E esta é unha peza, é teatro, teatro puro, non é, digamos, el club de la comedia, <laughs> que a veces se asocia un pouco aos famosos con esa característica, non? E isto non é teatro, teatro de texto, un po texto. Ao final gústache interpretar cousas diferentes porque poste na pel de moitas personas diferentes. Entonces, que o fagas en teatro, en cine ou en televisión, pois é un pouco cambia a forma de facelo, pero non, ao final o bonito é eso, servir de canal para contar historias. O teatro o que ten é que, digamos que o proceso é máis un pouco máis largo no tempo, pódeste parar un pouco máis en explorar cousas. A televisión hoxe en día, como a vida mesma, todo está máis todo ten máis presa, pídenche que resolvas antes, entonces a tele nese sentido. Pero bueno, eu disfruto en calquera das... Se me chaman po circo tamén disfrutaría. A preestrea en Rianxo producíase ademais no marco da residencia teatral que a compañía está a desenvolver no Auditorio Rianxeiro, ultimando a montaxe e os ensaios finais previos á estrea oficial da obra, que terá lugar o vindeiro 6 de abril no Teatro Rosalía de Castro da Coruña. Toda la dotación técnica a nuestra disposición, sin ningún tipo de impedimento, toma la llave y esta es tu casa y nos hemos sentido como en casa. Estamos súper agradecidos al Concello, al Departamento de Cultura y a todo el equipo del auditorio. Despois da súa estrea na Coruña, a montaxe, unha das máis agardadas da tempada teatral, iniciará unha xira polas principais cidades e vilas galegas, con actuacións xa pechadas en Ourense, Vigo, Vilagarcía ou Outes, entre outras.